Os conxuntos do Atlético Ribeira, Unión e Volantes de Baño afrontarán este domingo a sétima xornada da primeira autonómica coa intención de seguir achegándose aos seus objetivos. Nova xornada para os conxuntos da comarca na Liga da Primeira Autonómica que buscarán sumar novos puntos que os acheguen aos seus respectivos objetivos. como malo caixo garán o Atlético Ribeira e o Volantes de Baño. Os ribeirenses que nestes momentos son dúo décimos con sete puntos buscarán voltar ao camiño da victoria contra o Preiña, un dos equipos máis fortes na categoría ata o momento, xa que son terceiros con 13 puntos, ocupando así postos de ascenso a preferente. O encontro comezará na Fiaiteiro domingo ás 4 da tarde e agárdase que numerosos afeccionados locais asistan para animar ao seu equipo. Situación máis delicada a que está a vivir o outro conxunto da comarca que xoga como local, o Volantes de Baño, último clasificado, Con tan só tres puntos, os de Muros enfrontaránse na casa contra un conxunto duro de roer, o Pino, que ocupa o sexto posto da tabua con 11 puntos. Tan só dous puntos separan ao volantes de baño dos postos da salvación. O encontro tamén se disputará o domingo ás 4 e media da tarde. O conxunto que xogará a domicilio será a Unión, que está a vivir unha situación similar a do volantes de baño. Ocupan o penúltimo posto de descenso, cos mesmos puntos que os muradáns 3. E o seu encontro será de máxima competitividade, xa que se enfrontarán ao Val de Ulla tamén en postos de descenso cun punto máis. Os de Rianxo queren vencer a domicilio para sumar tres puntos que os poñan fora destas posicións. O encontro o domingo a seis e media da tarde.